Na Xunqueira, o Pontevedra impúxose ao Racing de Ferrol por 2-1 nun encontro que tivo unha parte para cada equipo. A primeira foi dominada con claridade polos ferroláns, que ademais queixáronse de dúas accións polémicas non sinaladas polo árbitro. Un gol anulado a Tojo no minuto 8 e este penalti por man de Carlos no 12. Os departamentais lograron aínda así resarcirse co tanto de Álex no minuto 25. Foi tras un saque de córner executado por Koeman, a cabezada de Rafa estrelase no pau e o rexeitamento é aproveitado por Álex para adiantar o seu equipo. O Pontevedra reaccionou nada máis comezar a segunda metade, logrando a remontada. No primeiro minuto, Nico restablecía a igualada no marcador, a pase de Curri. E no 23, Javichu dáballe a volta ao resultado nunha xogada un tanto embarullada. A xogada pola esquerda de Curri é cortada por un defensa, o balón cae a Nico que remata, o porteiro non atrapa e Javichu con gran habilidade mete o 2-1. Malia o dominio granate neste segundo tempo, o Racing puido empatar a falta de 10 minutos pro final, pero o remate de Damián estrelouse no traveseiro. En el descanso intentamos corregir todo lo que es a nivel de grupo, apostar por un fútbol más colectivo, más en campo rival, de más de segundo balón, de tener un poquito más el balón a partir de eso. Y bueno, tuvimos la fortuna de que nada más empezar la segunda parte metimos el gol de empate y el equipo se empezó a crecer, creyó en sus posibilidades y bueno, tuvimos varias oportunidades para sumar máis goles a favor. Eu creo que debíamos haber ganado xa na primeira parte encarrilado. Despois, cando intentamos os últimos 20 minutos, pois xa foi un pouco a desesperada, sin moito orden, sin moito control, e a pesar de tirar, creo que 3 tiros ao pau ao longo do partido, pois nada, que ese un partido para nosotros era importante para engancharnos arriba e agora, bueno, a seguir sufrindo esta semana que ven co Lugo e a ver se ganamos ese partido.